Bos días, Ieniña, que tal estás, meu amor? Todo ben esta semana? Eu acabo de regresar de Suiza. Acabo de volver hai un par de días. Estiven aí unha semaniña en Crassier, no Beef Rouge, no restaurante. E supoño que mamá xa che contou que vivo unha parte de cada mes que vivo ali. E que calor facía esta semana, moito máis que en Santiago. Aquí, por exemplo, estamos a uns 25 grados, unha temperatura perfecta para poder sair en camisa e estar a gusto. E para min esta temporada de maio, xuño é unha das épocas máis bonitas do ano, porque os días son longos, chove pouco e a temperatura é suave e dá tempo para facer un montón de cousas con luz natural mentras é de día. Aquí en Santiago hai moitísima xente, sobre todo turistas americanos, porque agora veñen no avión directo que puxeron desde Nova York, e hai 2 veces por semana. Creo que tamén inauguraron un voo directo a Ámsterdam, en Holanda, e volveron poñer o que había a Irlanda, a Dublín, a capital. A Suiza tamén hai, como sempre, hai 2, a Xenebra e a Basilea, aínda que agora non van todos os días como hai anos. Pero o bo é que os horarios son mellores que antes, porque agora xa non hai que erguerse tan cedo como antes, que algún voo era ás 6 da mañá. Esta semana, por exemplo, que estiven en Suiza, collín un avión dende a Coruña, porque en Santiago están renovando a pista do aeroporto e tiveron que fechar un mes. Creo que agora, hai 2 días, xa acabaron a renovación da pista. E, bueno, dentro de nada estarei de novo en Crassier, porque o día 12 de xuño, mamá e máis eu imos falar co xuíz a ver se nos deixa organizar unhas visitas para volver a vernos. Supoño que esta semana, ou a semana seguinte, terá xa algunha proba, algún exame na escola. E, como sempre che digo, vai tranquila, a profe non ten ningunha dúbida de que irás para BP, para a Voie Prégymnasial, como a Fran, e de que no futuro, se ti queres, irás á universidade, quizáis a Harvard, como a papá, se ainda che interesa. Non esquezas pensar ben o agasallo que queres como premio de final de curso, porque se podo, por suposto, cho mercarei. Pois nada, Xieniña, mandoche unha aperta moi forte dende Santiago con todo o meu amor. Quéroche moito.